Mentres continúa a polémica pola TDT, xa saben que hai moitísimos veciños que non poden ver televisión ou que reciben a sinal de maneira entrecortada. A Xunta de Galicia facía chegar ao Concello da Estrada unha proposta de convenio de colaboración. A Secretaría Xeral de Medios da Xunta de Galicia fixo chegar ao Concello estradense unha proposta de convenio de colaboración entre as dúas administracións de cara á instalación de equipos remisores de TDT para a extensión da cobertura no Concello estradense. A empresa contratada pola Xunta de Galicia xa determinou as ubicacións idóneas para estes equipamentos. En concreto, trataríase da instalación dun novo remisor no lugar do outeiro en Codeseda e que sustituirá os existentes en Arca e Nigoi. A segunda actuación consiste no desdobramento do poste remisor que na actualidade funciona en Ouzande, de xeito que se desacoplen o receptor e o emisor do sinal digital. Coa sinatura deste convenio, o Concello veríase obrigado a asumir a instalación do gasto do soporte dos equipos, ademais da construción dunha plataforma, así como a conservación e mantemento posteriores. Pola súa banda, a Xunta de Galicia correrá cos custes dos equipos de comunicación e da súa colocación e posta en funcionamientos iniciais.